O rescate eh, realmente non é, non é un rescate dirixido a favorecer a recuperación económica nun momento de crisis como a que estamos. Non? O rescate hai que interpretalo que é un préstamo que fai a Unión Europea, a, neste caso, ao Estado Español, fundamentalmente para redixir esos, esos recursos a, a banca, é dicir, que esos recursos non van vir a facilitar a saída a crisis, todo o contrario, detrás de ese, de anuncio dese de rescate sempre ven acompañado de exixencias por parte da Unión Europea, do Banco Central Europeo, do propio Fondo Monetario Internacional, de, de novas medidas de ajuste, de recorte en todo o que ten que ver co, co investimento público, De, de incurso de recortes que faciliten pois o, o deterioro dos servicios públicos para facilitar ou xustificar depois por parte dos gobernos respectivos a súa privatización. Que, que evidentemente isto do rescate non ven a, a solucionar o problema da crisis económica nin os niveles de precariedade e de empobrecemento que se está a dar da poboación senón todo o contrário, ainda vai afundar moito máis nesa, nesa situación. Non? E pois, é evidente tamén que aquí o que está aproveitando o capital é a crisis económica, a parte de de facerse con con novos eh, nichos que lle permita o incrementar beneficio, como é todo o que ten que ver co patrimonio público, os servizos públicos, empresas públicas e demais, preténdese tamén eh conseguir, eh, pretendo capital eh, o tirar abaixo todo un modelo de relacións laborais e toda unha serie de de dereitos e de garantías que tiñamos os traballadores e traballadoras e mesmo certos mecanismos ou certas ferramentas que tiñamos nas nosas mans para poder mellorar as nosas condicións laborais como é o tema por exemplo da negociación colectiva, é dicir, que aquí por un lado eh facilítase a baratas o despedimento para precarizar o mercado laboral e tirar abaixo os salarios e despois ao mesmo tempo a través da reforma que se fixo da negociación colectiva e especialmente de limitar a ultraactividade dos convenios a un ano, o que se pretende é poder facer xa esa precarización e esa caída salarial de golpe en todos os sectores, eh? simplemente a patronal, tan é moi fácil agardar que pase o ano de, de ese ano de ultraactividade ou de prórroga do que é a vixencia deses convenios para pôr a todo mundo a condicións salariais eh, mínimas. Entón, estamos realmente ante unha situación eu creo que das máis duras que temos vivido a clase, a clase traballadora desde que, que caiu a dictadura aquí no Estado, no Estado español e que persigue fundamentalmente algo que nos levamos xa anunciando desde o inicio da crisis e que íbanse tomar medidas para provocar unha caída nos salarios do orden do 20 ou do 25% e tal como van as cousas e cada incluso vai moito máis alá pretendendo a través desa de vía como as políticas monetarias pois eh, hoxe eh, o Estado Español xa non as ten cederonse á Unión Europea ao Banco Central Europeo pois pretendendo por esas vías a, a través de abaratar a, o, o que é os custes de, de producción eh, facilitar, a, facilitar a exportación e e, recuperar a economía. Bueno, eso está sabendo que eso non é certo, eso non funciona así. Recurrir a ese tipo de medidas, pois pues, non só está facendo o Estado español, senón que van facer o resto dos Estados, co cual aquí o que vai é que haber unha caída generalizada das condicións económicas e das condicións de vida da xente sin garantía ninguna de que eso sirva para recuperar a economía e xenerar emprego, senón xustamente o que está a pasar é o contrario. Non? Pero nos efectivamente mantiñamos unhas dinámicas sindical completamente distinta que mantiñan Comisión obreiras e UGT, é dicir, Comisión Sobreiras e UGT incluso en plena crisis económica seguían metidos en mesas de negociación e chegando a acordos eh, ca patronal cos gobernos que iban claramente en contra do que eran os intereses da clase traballadora tanto no ámbito da negociación colectiva como no ámbito das pensións, entón esas circunstancias eh, por moito interés que nos tuvera a nosa a unidade da clase traballadora frente á crisis económica era imposible poder chegar a acordos porque tiñamos unha visión completamente distinta de como enfrentar a oita contra a crisis económica e incluso a hora de, de responsabilizar realmente os culpables da mesma e as alternativas. Non? Bueno, é evidente que ese modelo de, de, de pacto social permanente co, co poder, ca patronal, eh, non funciona. Entón está obligando tamén a Comisión Sobreira e UGT a manter unha atitude máis movilizadora. Bueno, eu creo que iso é o que está realmente a propiciar nestes momentos que poidamos efectivamente plantexarnos facer eh, movilizacións en común que a min inicialmente pareceme positivas na medida en que iso pode axudar a animar a moitos máis traballadores e traballadoras a participen e, portanto, tanto, que a resposta sexa, sexa máis amplia. Non? En calquera caso, bueno, miraremos a ver o tempo que, que é posible este tipo de dinámica uh, unitaria. Sempre cando haxa unha atitude por parte do Comisión e o S.U.G.T. de mobilizar e de ter uns posicionamentos claros do que é a contestación á crisis económica e do tipo das alternativas que deben camiñar desde a nosa perspectiva pola vía de ir consolidando políticas que orienten hacia un novo modelo económico e social moito máis xusto e solidario, incluso desde o punto de vista de Galiza, pois que, que orienten ese, ese tipo tamén de medidas e de políticas a, a, a que se incremente pois, a nosa, nosa capacidade de decidir, polo tanto, a soberanía do noso país, eu creo que nese marco, pois, nos entendemos que é positivo esta, esta colaboración e esta unidade de de movilización. Xa digo, eu creo que xa ata agora non había unidade que non se nos pode responsabilizar a nos deso, non só que non podíamos estar mantendo unha unidade sindical con organizacións sindicais que pola súa polo conducta e polos seus acordos entendíamos que estaban claramente perxudicando a clase traballadora, incluso facendo unha práctica sindical que máis que movilizar a contribuía a desmovilizar. Na medida en que en estes momentos parece que iso non é así, pois pues eu creo que hai máis posibilidades de, de entendemento e de poder facer mobilizacións de carácter unitario. Bueno, nos levamos uh, tempo incluso falando con outros sindicatos de, de outras nacións do Estado e mesmo de de outros países europeos, non? como o caso de entrevistas que mantivemos no seu momento con a intersindical portuguesa e con outras organizacións sindicales, un pouco facendo ver a importancia que nun momento como este todo o que son as políticas que veñen de Europa a necesidade de unirnos para dar contestación a, a esas políticas tan antisociais e plantexar ademais a defensa dun modelo económico e social distinto para esta Unión Europea e incluso un modelo político alternativo onde realmente se respeten o que son os dereitos das nacións que componen a Unión Europea. Non? Bueno, parecía nos que era fundamental conseguir esa unidade e que as contestacións que se estaban dando de forma individualizada nos diferentes estados, fundamentalmente da periferia de Europa, que son os que están máis afectados pola crisis e pola especulación que a debe da pública, pois pudéramos empezar a coordinálos e a dar unha resposta eh, máis común e máis global. Non? nos entendemos que ese papel fundamentalmente que non tiña que estar cumplindo era a Confederación Europea de Sindicatos, pero é evidente que iso non é así, é dicir, moi todo o que se estaban facendo eran movilizacións así máis de carácter aparente que, que, que tuveran unha, opera, unha operatividade e unha eficacia real. Afortunadamente, eu creo que nestes momentos, bueno, conseguiuse avanzar algo Eh, nesa línea que nos parece nos que é importante e é facer esa, esa posta en común das movilizacións dos diferentes países. Eh, Portugal, e o Estado español, neste caso, coincidimos xa con esa convocatoria do 14 de novembro, eh, parece que hai algúns sindicatos italianos tamén que se xeman a mesma. estaban valorando o tema dos, dos sindicatos de, de Chipre, os gregos estaban metidos xa nunha dinámica pola propia dureza das condicións laborais e sociais que teñen ali prácticamente de folgas xerais pois, semanais ou mensuais, E entón, bueno, agardamos que o día 14 pois, haxe unha coincidencia importante de folga xerais en varios países da Unión Europea e no resto dos países que non se sumen á folga xeral, polo menos que se promovan movilizacións tamén de, de solidaridade e de contestación a estas políticas tan antisociais e políticas que ademais están montadas non para favorecer a saída da crise, non para provocar unha caída eh, nas, nas condicións salariais e das condicións sociais en todos os países europeos, non? favorecendo abertamente o que son os intereses do, do capital financiero. Bueno, nos agardamos que pouco a pouco Nos, no resto dos países europeos se, vai, se entenda que isto é un problema global, un problema que temos como clase independentemente que despois en cada país pois, teña as súas características eh, particulares e haxa que responder tamén en función desa especificidade non? pero bueno, eu creo que nestes momentos é importante unir forzas eh, para opornos e xenerar un movimento o máis amplio posible de contestación social a este modelo económico e social da Unión Europea montada en función dos intereses da banca e do capital financiero en función dos intereses da maioría social. Non? Para noso tema da soberanía sempre foi unha reivindicación estratégica fundamental, é dicir, un país como é o país galego, un país que mantén co propio Estado español unha relación de carácter colonial ou conseguimos rachar esa esa dependencia e ter a posibilidade de, de ter institucións aquí políticas propias plena con plenas competencias para definir cal debe ser o noso modelo de desenvolvemento económico e social, eso é fundamental. Eu creo que nestes momentos Iso é máis necesario que nunca. Estamos, estás aproveitando a crisis económica para ir a un, a, un modelo, a un modelo económico e político ainda de moita máis centralización e concentración do poder do que había até agora. Non? Estamos vendo que mesmo nos ámbitos do, do propio Parlamento Español eh, estás a adotar medidas eh, que pretenden camiñar cara a unha recentralización do Estado. E mesmo estamos vendo como parte da soberanía do propio Estado está cedendo á Unión Europea e a institucións sobre as que non hai control popular, control social de, de ningún tipo, como pode ser o Banco Central Europeo, a Comisión Europea e demais. Entón, está dando unha concentración enorme do poder político e do poder económico e, polo tanto, é fundamental eh, camiñar cara a creación de institucións eh, políticas nas que sexen realmente soberanas e na que o pobo teña capacidade de incidir e de decidir. Para tanto, para nós é fundamental eh, que o Parlamento Galego sexe un Parlamento soberano e teña penas competencias pois, en materia de, de, política, de política económica, de política fiscal, de política financeira, de, de política laboral e, e poidamos así pois, perfilar políticas que se hoxe nos tuveramos soberanía como país, eu estou convencido que tendríamos, que nos facilitarían ou tendríamos máis posibilidades de afrontar a crisis económica inda que sería complicado, pero desde unha perspectiva máis favorável, é dicir, porque se tú xa non tens nin capacidade para tomar ese tipo de decisións e que son institucións totalmente alleas ao que é a Galiza e os intereses das clases traballadoras galegas que entoma esas decisións por nós, pois temolo complicado. Estamos vendo os sectores básicos da nosa, da nosa economía, fundamentales para o noso desenvolvemento económico, como é o caso pois, do, do sector naval, o sector sector do leite, mesmo setor sector da pesca, é dicir, cantidad de sectores nos que nos podíamos ser e potencia realmente a nivel europeo que en función de decisións que se toman no ámbito da Unión Europea que están pensados máis en favorecer os intereses do capital financiero europeo, das potencias económicas europeas que nos intereses de Galiza, pois pues están nos levando a unha situación de destrucción de todo o que é a nosa base na material, o noso tecido productivo do noso país e, polo tanto, eh, impedindo ou limitando enormemente o noso, a nosa capacidade de desenvolvemento económico. Polo tanto, eu creo que é fundamental nestes momentos pois, eh, insistir e traer a un primeiro plano reivindicativo o que é a necesidade de poder decidir, de ter competencias, de ter soberanía, soberanía política para Galiza. E é máis, eu creo que o proceso que se está dando no Estado, vemos como xa outras nacións do Estado, de que están traendo un primeiro plano esa reivindicación por algo é, e eu creo que é fundamental que os galegos neso tamén eh, esteamos na, na, en primeira línea, desa reivindicación e non quedemos pues, sometidos a unhas dinámicas do Estado e convertidos pues, nunha, en catro provincias máis do, do Estado español porque por esa vía, deslogo, o noso país non ten salida e non ten futuro ninguno. Para bueno, nós entendemos que realmente esta folga tiñase ter reproducido no mes de, de setembro, non falamos incluso como data de referencia o día 26 de setembro, porque coincidía ademais que sobre esa data iba a se aprobar por parte do goberno, iba, a, iba a registrar o goberno no Parlamento Español os orzamentos para o ano 2013 que teñen evidentemente moita importancia na medida que aí xa se recollen toda o que é a política das axustes que ven promovendo o Partido Popular. E despois coincidía que o co tema da reforma laboral tamén estaba moi recente, había moita máis sensibilización entre, entre a propia a poboación, non hai máis que ver a, as importantes manifestacións que se fixeron no mes de xullo, mesmo durante o mes de agosto, inda que estábamos non mes complicada para a movilización, tamén mantivose certa movilización en certos ámbitos, entón parecíanos o ideal era pechar todas esas movilizacións cunha convocatoria de folga xeral no mes de setembro, que ademais neste caso coincidía tamén co o posicionamento dos do sindicatos vascos que de feito fixeron o 26 de, de setembro a, a folga xeral ali en Euskadi. Non? Bueno, isto non foi posible porque as centrales sindicales estatales non non coincidían con nos nese plantexamento, entón non nos pareceu oportuno eh, ante a posibilidade de que a folga xinalme, finalmente se celebrase no mes de novembro, pois lanzarnos nosos no mes de, de setembro, porque é evidente que hai que procurar que no momento no que estamos pois, as folgas xerais teñan a, a maior contestación a nivel social eh, posible. Non? Entón, lóxicamente, sempre vai ter máis apoio unha folga xeral na que participemos tres ou máis sindicatos que se si convocamos nosos e entón agardamos o mes de novembro, pero xe digo, nos parece nos que unha vez máis chegamos con retraso ao que tiña que ser unha convocatoria destas características E, de feito, bueno, notamos ahora nas asambleas nas que estamos a celebrar eh, nas empresas e mesmo cos delegados e delegadas sindicais que hai bueno, certa frialdade, non existe o mesmo entusiasmo que en folgas xerais anteriores. No caso galego, eu creo que está tamén en certa medida motivado polos resultados das eleccións do 21 de outubro no que o Partido Popular sacou de novo a maioria absoluta e bueno, todos a, ou todos aqueles traballadores e traballadoras que tiñamos a esperanza de que o Partido Popular pois, pues, sufrira un desgaste importante que o tema da, da crisis e das políticas está a facer cos pues, perder a maioría absoluta, o cual creaba canto menos aquí en Galiza un escenario diferente que posibilitaba pois, pues, enfrentarse á crisis de, de outra maneira. Eso non foi así e eu penso que todo eso está pesando no ambiente de cara o día 14. En calquera caso, Bueno, como as medidas e as políticas do Partido Popular siguen estando aí moi moi presentes, cada vez o deterioro das condicións laborais e sociais é maior, eu penso que, bueno, e coa campaña que se está facendo nos centros de traballo, que en gran parte esta situación así de de maneira de conformismo ou de desilusión que hai entre os traballadores e traballadoras, eu espero que se supere e o día 14 haxe un nivel de, de apoio e de, de participación na folga importante, como ven sucedendo, ademais, fundamentalmente aquí en Galiza, nas folgas xerais todas que fixemos nos dous últimos anos. Non? Portas, os portas, noche, no importa, guapos que se hayan a su apostar. Diseñado por la multinacional. La cultura de la Rúa no es un efecto casual.